No corazón da comarca da Limia, agochada entre a terra fértil e a memoria viva, está As Lamas, pequena parroquia de longa tradición que garda no seu ventre unha das expresións máis fermosas da devoción popular galega, a danza do Santo Cristo. Cada 3 de maio, as rúas das Lamas énchense de historia, de fe e de ritmo. A procesión parte da igrexa parroquial e percorre o camiño até a vella capela. Acompañan o paso da Dolorosa e do Santo Cristo os danzantes, a banda de música e a veciñanza. No camiño, os danzantes executan varias danzas coa orixe perdida no tempo. Non se sabe con certeza quen as trouxo, nin donde, pero todos coinciden en que sen elas a festa non sería o mesmo. Bueno, isto comeza a danza tradicional que había antigamente. No tempo de... Hai uns anos estuvo prohibida, depois recuperaron en 1981 e ao principio, claro, non había equipo de música, había un señor do Palo que conseguiu as cancións e tarareabas para ensayar e para poder bailar. Despois, xente do Palo, meu pai e así outros da súa edad, conseguiron gravar unha cinta na banda de parada que había na antigua e con esa cinta é como se ensayaba. E despois o día da festa, viña a banda de parada e iba facendo. E despois nós, os que os máis modernos, hoxe día xa temos un pé para poder ensayar e todo. Quales son as danzas que se fan? As danzas son seis danzas e a primeira danza consiste vale con castañuelas e despois as outras 4 son de palillos, cada unha diferente, e a última é un trozado de cinta, un pau de 5 metros e leva a cinta roxa e o azul. E consiste en trozando e despois para acabar, destranzando. E qual é o motivo para facer esas danzas? Pois o motivo, por o que dicen, isto era unha reverencia hacia o sol, era o día de Santa Cruz, o 3 de maio, e decían que unhas antes era o que por eso viña o sol. Eu levo de ano 2000 danzando, antes casi era como ter un equipo de fútbol e querer ser titular. Pois había moita xente para ensayar, había con moita gana de querer ir, era unha ilusión. O meu pai levou toda a vida, eu tamén levo nesto de toda a vida. Entón, isto era como eso, un equipo de fútbol que tiña ganas de ser titular e para poder disfrutar desta danza. O logo, o pantalón, ese logo, a falda e a banda. Na banda me chamam a mirar. Claro, e vai ser renovando, pero é de ano moi atrás, tanto de que o meu irmão xa deve haber para aí 60 anos, ou máis. O meu irmão Lito era máis de 60 anos, esse era non tanto. Instrumentos é música. Perdida coa Guerra Civil, a tradición renaceu con forza en 1980 grazas ao empeño de Julio Marral Losada e José Dacal, herdeiros dunha lembranza que non quixeron deixar morrer a danza da súa infancia. Os danzantes reúnense cedo na taberna. Van buscar as imaxes do Cristo e da Dolorosa para comezar a procesión. Levan traxes cuidadosamente elaborados, camisas brancas, bandas cruzadas, saias encarnadas e coroas de flores de papel. Coas castañolas ou os paus, danzan figuras cheas de simbolismo. No interior da igrexa os danzantes, sempre homes, terminan de aderezarse coas coroas axudándos uns a outros. E comeza o acto cos danzantes sacando a Virxe da igrexa e entregándolla ás mulleres do pobo. Serán elas as que carguen coas anas durante toda a procesión.
estas primeiro. Salud. A primeira danza é a venia ou reverencia. Os danzantes avanzan hacia a imaxe de Cristo para realizar a reverencia apoiando o xeonllo dereito no chan e retrocedendo logo sen deixar de mirar para a imaxe. Comenzan a danzar entón hacia a Virxe ata chegar xunto dela e cando están todos xuntos voltan para facelo de novo diante do Cristo. A segunda danza é un paloteo. Os danzantes, un pau en cada man, colócanse fronte á súa parella e avanzan ao mesmo tempo que realizan o paloteo. Cruzarán os paus alternativamente coa parella de enfronte e co compañeiro do lado xirando sobre si mesmos. O grupo de danzantes adiantas un pouco as imaxes que presiden a procesión para posicionarse adecuadamente e poder efectuar con máis precisión que vistosidade a terceira danza. Nesta repites o paloteo entre diferentes parellas e ten a particularidade de que os danzantes dos extremos van cambiando de posición para cruzar os seus paus co compañeiro do outro extremo da fila. De novo, a danza executa ao son da carballesa interpretada vivamente pola banda. A ritmo de muñeira bailas a cuarta danza. De novo alternanse os paloteos coa parella e co compañeiro do extremo da fila, pero cambiando o xeito de desprazarse e dar as voltas.
Portouse a xente, vaise portando. Bueno, vai soportando. Este paloteo, que se danza coa mesma música que o primeiro, ten a particularidade de que os danzantes toman posicións en dúas filas e van desprazándose lateralmente para intercalarse entre eles. Nesta ocasión non cruzarán os paus cos compañeiros, pero sí que efectuarán rápidas voltas sobre si mesmos. Para o baile do trenzado empregase un longo pau que leva suxeitas ao seu extremo superior 8 fitas de vivas cores, unha por cada danzante. Empezan a danza arredor do pau, ollando cara ao centro e suxeitando cada unha a súa fita. Xirarán sobre si mesmos e empezarán a danzar arredor do pau entrecruzándose cos compañeiros que se atopan polo camiño ata efectuar un número de 3 ou 4 voltas completas. Chegado ese momento invertirán a dirección da danza para descruzar as fitas e voltar á posición inicial, momento no que rematará a música. Xa falta pouco para chegar de novo á igrexa. Este ano, por mor do mal tempo, o percorrido da procesión foi alterado e volta ao lugar donde partiu. Os danzantes non deixan de acompañar ás imaxes sagradas e executar a primeira danza na que manifestan a súa reverencia á Virxe e á cruz. Algo moi tradicional das festas en Galicia é a subasta das andas.
Os fieis poxarán por cada unha das varas das andas para gañar o dereito a introducir a imaxe sagrada na igrexa. Entendo? Dúas segundas. Faltan dúas andas. Dúas andas máis para meter o santo. Ninguna máis. Outra máis, está completo o santo. Para meter a santa. Quen dá 20 euros para meter a santa? Unha máis? Dúas. Cuatro. Pues moitas gracias a todos. Tú que vives y reinas por los siglos de los siglos. Finalizada a Eucaristía chega o momento final no que os danzantes executarán de novo o trenzado, cada vez a máis velocidade. Un elemento moi característico desta última danza é que cada un deles bailará fumando un puro ao mesmo tempo. O cansancio, a velocidade e a emoción do momento, todo xunto, cara que sucedan algúns pequenos incidentes no grupo de artistas como romper unha cinta ou caer ao chan. Todo forma parte da tradición e todo é celebrado polos asistentes. Rematará a mañá coa foto de conxunto dos danzantes coa música da banda e co xantar en familia. Despedimos aquí esta fermosa celebración da Santa Cruz das Lamas.